Bueno, pois seguimos xa para poñer o broche de ouro a esta mañá do 19º encontro da Ilustración. Temos xa con nós a José Domingo. Un aplauso para el, por favor, que fai moito tempo que non o tiñamos por aquí. Hola, José Domingo. Hola. Eu chamote así José Domingo, pero José, chámante o sí, José sí, ou José. Sí. Bueno, pois nada, eso que decíamos, non? Que a José fai moito tempo que non o temos por aquí, dende que marchou correr aventuras como seu oficinista. Andamos de leira por aí. Sí, andades movendo os marcos continuamente, ti máis Isa, non? E máis o pequecho. Pois sí. Pois nada, pois imos aproveitar agora este tempo que temos para escoitar e para facer un repaso pola súa carreira profesional, que comenzaba lá, bueno, non sei, Polaquia, nese colectivo que deu tanto a nivel artístico como persoal tamén, non? Sí, efectivamente. Bueno, sí, volvendo en realidade foi como empecé, ¿no? Co tema dos cómics, coñecendo a xente do colectivo Polaquia, que é onde eu, a pesar de sempre ter gostaba os cómics, eu quería ser debuxante de cómics de maior, non acababa de ponerme a facer as miñas cousas e tal, e cando coñecín esta xente foi como, bueno, aquí é a cuestión de poñerse a facelo, ¿no? Que foi o que fixo Polaquia sobre todo, ¿no? Que púxose e fixeron os cómics, ¿no? Eu entrei tarde, aí na metade da vida de Polaquia, que foron, coido que 16 números, ao final eu entrei no 7 por aquel momento. Sí, eso foi, pois, nada máis sair da universidade, empezar a vida laboral tamén aquí en Coruña, que empecé en Digra, aí coñecín a Rubín, e Rubín puxome, bueno, daquelos saiu entrar en Polaquia, e saiu tamén o meu primeiro álbum con Quique Benlloch, que foi tamén, pois, Rubín dixome, teño aí un colega que ten un guión e non ten dibuxante ou non dá saído o tema, púxome en contacto con Quique. Esa mesma tarde xa quedamos por email, o día seguinte estaba na casa de Quique mirando o tema do guión e vendo a ver como facíamos aquelo, ¿no? Bueno, empezo co... Sí. O único que che iba a comentar así un pouco para empezar, non? Facendo referencia al oficinista, Las aventuras del oficinista, que para min foi unha obra maravillosa, a primeira que coñecín de José Domingo. Rubín, no seu prólogo, decía da túa obra, que ven un pouco o fío tamén do título da túa palestra que comezas agora, decía da túa obra que era unha obra sorprendente, viva, que se reinventaba en cada viñeta, que era tamén moi valente. Entón, podemos transpolar esa opinión que tiña Rubín da túa obra a túa vida como debuxante. Un debuxante necesita ser valente, reinventarse a sí mesmo, diversificar e sorprender para seguir vivo. Boa pregunta. Non sei, eu creo que bueno, é que tamén está aquí un pouco na charla, ao final é que che van vindo, ¿no? Van vindo as cousas, tes que ia a dicir torealas, pero non me gusta os símiles taurinos, pero bueno, sí que tes que ir lidiando con as cousas según veñen, ¿no? Navegando contradiccións e cousas que veñen, non? Sí, exacto. Bueno, ver que al final creo que o que aprendes un pouco é como ter certo tipo de mentalidade de como traballar ou de como aplicar o lápiz, ¿no? O tema gráfico, esa forma de pensar, ese ao que veña o vais pillando, ¿no? Vas pillando e vas intentando aprender e perder un pouco os clichés así que podes ter na cabeza, ¿no? Porque a min moitísimas cousas viñeronme de casualidade, pura e dura, de casualidade ou causalidade, ¿no? Porque van vindo unhas cousas atropelladas con outras, ou porque non sei quen te coñece de fai tempo que vi non sei que fixeche, entón van as cousas dándose así de continuo. Hai algunhas peripecias algunhas cabriolas bastante locas tamén, pois así polo camino. Desexando escoitalas, adiante. Bueno, como estábamos dicindo, bueno, chamei a esta charla eso o lápiz é unha navalla suiza, porque é un pouco eso, ¿no? É como ao final é simplemente co feito de debuxar, ¿no? Co mentalidade do debuxo vas facendo un montón de cousas moi distintas, moi diferentes, pero que ao final redúcese todo un pouco
o mesmo, no? A min pásame, supoño que a moitos de aquí tamén nos pasa que eu debuxar para mí é igual que pensar, no? É unha forma de pensar. Eu penso cando debuxo moitas veces non sou capaz, sei que hai compañeiros, teño visto que teñen a imaxe na cabeza e logo pues, a trasladan e como son capaces de previsualizar o que van facer. A min costame moito, eu teño que ponerme a debuxar hasta que non estou con lápiz no papel ou na tableta debuxando, non empezan a sair según que ideas, según que solucións, etc. ¿no? Isto é un pouco tamén o da charla aquela de Ken Robinson do TED que falaba desto dos tipos de cerebros que ten a xente, ¿no? Que hai quen pois expresase ben ou a súa forma de pensar bailando, etc. ¿no? Pois a min isto é a sensación que teño sempre ao final, ¿no? Que é unha forma de pensar. Entonces, de aí, digamos que xa vas facendo un pouco pois de todo o que vai vindo, ¿no? Así que resulta que podes aplicarlo a un montón de cosas distintas. Como tema de charla era un pouco pues, ver porque traballei en diferentes campos, a verdade é que saense un pouco do habitual ou do que está metido no saco da ilustración. Aproveitei para facer así un pouco de análise do que ten sido a miña carreira até o de agora. Fixen así un pequeno análise a ollo total, pero dividín así un pouco por áreas nas que traballei. O primeiro que me din de conta é que en realidade casi non fixen nada do que se asocia tradicionalmente coa ilustración, que é a ilustración infantil, o libro de texto, a ilustración ao mellor editorial, etc. Desto non fixen prácticamente nada. O que máis fixen polo que teño así na cabeza foi animación, é onde máis estiven. Logo corporativo, pero máis que nada porque me pasei 2 anos e pico traballando nunha empresa. Corporativo xa veredes logo o que chamo, pero basicamente estar en realidade o que era entrei de ilustrador nunha empresa, pero estábamos facendo un pouco de creativos, un pouco de todo, e ilustración así que non se saía do que era o tema da marca da empresa na que estaba, non? Videoxogos, que tamén, como pasei outros 2 anos, e máis agora estou traballando tamén, pois ao final, ao ser de continuo, pois dache bastante, o sea, acumulas bastantes horas, non, traballadas. Os cómics, que claro, dan moito chollo, fixen uns cantos deles, ocuparon bastante tempo. E logo marca, ao final, tamén ao cabo dos anos, é un bocacho das ilustracións que eu chamolle de marca, pero tamén logo explicaré un pouco de o que é institucional, encargos para institucións culturales e cosas así. E logo xa un saco con o resto de cosas de publi, música, editorial, particulares, etc. Porque xa, pues bueno, son moitas menos, é máis salpicado, non? E logo, así, vendo un pouco o balance entre estar asalariado e freelance, dime conta que estive máis tempo asalariado que freelance, en realidad. O que pasa é que estiven, pois, ao principio da miña andaina profesional, pois, contratado en Digra, logo estive de freelance, logo estive un ano traballando contratado na peli de Psiconautas, despois, cando me fin a Malta, sí que foi o tempo máis longo, porque estiven como 5 anos, entón, pois ao final o balance é un pouco así, ¿no? Agora estou... Pero está pillando, o freelance. Está aí rañando, Bueno. Así que... E logo, a nivel de pasta, pois tamén fixen así un pequeno análise de en que campos, como vai un pouco o tema repartido en canto ao tema de diñeiro, ¿no? Máis que nada porque dije, bueno, é un tema profesional, claro, fazno por diñeiro, pues, a ver un pouco como se reparte o xogo aquí, ¿no? E dime de conta de que de editorial, ou por lo menos na miña experiencia, é onde, isto está en términos absolutos, o sea, en términos, non é, digamos que acumulado, o que gañei con cada cousa, sino un pouco onde as tarifas son máis altas, ¿no? Editorial, dime de conta, para a miña sorpresa, que non era demasiado ben pagado. Os cómics, que xa sabemos que, a non ser que o fagas para
para industrias como a francesa ou a yankee, pois é un pouco unha cousa máis de esforzo, sí, moi precaria, claro. O institucional, en cambio, está normalmente son encargos con unas tarifas bastante dignas. En animación, como funciona tamén de tema estar asalariado e tal, pois hoy ten un salario, que eso xa axuda bastante, ¿no? Porque digamos que mantés durante o tempo que estés contratado, aínda que es contrato por obra, polo tempo que faz a peli, pero bueno, esa temporada estás aí, estás ben, ¿no? Corporativo e videoxogo, cando estive contratado no estranxeiro, os soldos eran moito máis altos que aquí, e agora últimamente estou facendo traballos freelance para Publi e videoxogo en un par de empresas americanas, e son as mellores tarifas, non? que tiven até o de agora. E bueno, cómics, empezando polos cómics, porque eu ao primeiro considerame fundamentalmente autor de cómics, non? É o que máis me gusta facer, o que sempre quixen facer e o que eu me considero, aínda que logo, pois, por circunstancias vas tendo que facer outras cousas, non? Aquí, bueno, puxen o que son os cómics que publiquei o de agora. Algúns son, digamos que parten de min, en este caso de min e de Quique, o guionista, e outros son encargos. Este, por exemplo, foi o primeiro de todos que publicamos con Dolmen, que fixémolo en principio para o Premio Castelao de aquí de Coruña, e logo movímolo para publicar, e dixemos, bueno, pues facemos como outro capítulo, non? Entonces son como 48 e 60 páxinas en cada capítulo, pues fai un tomiño así de novela gráfica, non? Isto é o debut total, vamos, moi primerizo, pero bueno, así había cosas que estaban ben, ¿no? Que na día de hoxe as vexo e gosto delas. Ah, sí? Sí. Por mí eso é raro, porque Fran comentaba antes da triloxía de Cuba, que di, eu vexo agora eso e digo, isto está mal, isto tería correxido, tal. Ti non, ti eres... O mellor é que como logo cambiei tanto de estilo, pois non me identifico tanto, non? Porque o seguinte foi este, que é o Aventuras dun oficinista xaponés, que xa aquí hubo un salto de estilo moi grande, cambiei, pois como que fume máis o meu rollo, porque a mí o que me pausaba moito ao principio, e pasoume co Cuimne, era que pois que cada traballo, cada cousa que ia afrontar, claro, en realidade daquela teña 25, 26 anos, pois tenía que pensar como ia facer, cal era o estilo, cal era a cousa, e ao final eu non me veía aí como isto é meu, cal é o meu rollo. Entonces aquí sí que fixen como un exercicio de buscarme moito, digamos que consolidou en un estilo que primeiro, antes que o libro este, fun desenrolando en historias cortas, en cousiñas pouco a pouco, ias puxando un poquinho máis o listón ata chegar a isto, non? Logo xa empezan a vir, pues bueno, Conspiraciones foi un encargo, pero claro, encargancho para que o fagas ti o teu rollo. Entonces, al final é unha obra que é túa completamente a nivel de idea, de estilo de gráfico, de guión e de enfoque, solo que, bueno, pues digamos que a idea base partiu de outro lado, non? Bueno, Conspiracións, aquí teño que facer un alto. É dicir, saltas de Lo oficinista, que é un libro mudo, sen letra, sen letra. E saltas a Conspiracións, que ten un protagonista, que é o Doménicus que ten unha verborrea, vamos, non sei, a min nesa altura, cando saíron os dous un detrás do outro, dixen, hostia, pero isto... Sí, claro, que é o que pedía, ¿no? Sí, pero vamos, que te desenvolviches aí estupendamente, ¿no? Sí, porque isto sí me pasa que, por exemplo, o tema dos diálogos nos tebeos non me supón ningún problema nunca. O sea, é algo que me... Pero non che supón ningún problema incorporalos ou non che supón ningún problema quitalos e non facer caso deles? Non, ninguna das dúas cousas. É como o tema de que o personaxe fale,
para mí, a mí me resulta moi sinxelo, porque como que o tes aí, o ves o acting e demais, parece que o cho pide, ¿no? Parece que cobra vida e cho pide. O outro día, ademais, preparando a charla, pareime, ¿no? Estaba seleccionando a ver que imaxe poñía de conspiracións, la verdade é que puxenme a ler as páxinas porque todavía me fai bastante gracia. Joder, el fulano este. Madre mía. Sí, é simpático. Además, dime de conta que está insulta como 2 ou 3 veces por páxina o lector. Sí. Nos sentimos interpelados. Sí, está todo el rato. Está ben pensado, Que eu gustaríame facer máis cosas con ele, a verdade. Sí, verdade. Bueno, co tema cando hubo aí o COVID, hubo algunhas voces por internet, por Twitter, que pedían a volta de Domenicus para explicar todo aquelo, pero estábamos noutra. Logo, Pablo e Jane, que tamén veu por proposta de editorial, pero proposta aberta de, bueno, queremos facer un libro de monstruos e de buscar e non sei que, e, bueno, a ver que se chocorre, non? Fixemos este libriño para chavales que ten parte de cómic e parte de onde está Wall-E, que hai que buscar monstruos e cousas, e, bueno, moi divertido, moito chollo. Aquí hai por aí atrás un señor chamado Alberto Guitián que axudoume co color e sufriu aquí bastante. Hola, hello, say hello. Sacou a gotilla bastante aí facendo... E aquí teño outra pregunta. Dice, a túa cabeza como dá para crear tanta variedade, este catálogo, porque podía chamarse tamén así, no? Pablo e Jane na dimensión dos monstruos ou como facer un catálogo sobre monstruos. Sí, bueno, iba a facer a coña de empezar por unha esquina e acabar pola outra, pero non, en realidad aquí hubo que facer bastante búsqueda así do que son as tradicións, no? Porque a idea era que eran os monstruos de cada parte do mundo, das 12 localizacións que están propostas, e hubo que facer así bastante búsqueda de folclore de cada país, de cada sitio e tal, e logo, ademais, sintetizalos de alguna forma, ¿no? Porque había algunos moi ricos e outros que non tiñan tanto, por exemplo, e outros que se parecían moito. Por exemplo, todo o que era, creo recordar, a India, a Tailandia e demais, era moi similar unas cosas de outras. E, por exemplo, Hawái, que non está aquí, era como todos as criaturas mitolóxicas son o espírito da pedra, o espírito dunha flor, o espírito dunha planta, dun árbore, dun non sei que, como fago isto, no? Ao final, bueno, la verdad que sí que tivo bastante de búsqueda, aparte de que, bueno, logo hai que pasarlo, ademais, polo condensador de flujo para facer que aquí isto teña gracia, ¿no? Claro. E que teña unha coherencia dentro da túa proposta, ¿no? Sí. Traducilos así un pouco o teu rollo. O último que fixen, que tamén foi por encargo, este de Non me hables de política, por encargo de Montena, con guión de Berta Babet, sempre confundo o apelido, que é politóloga, é doutorada en politología e demais, e que a verdad que para ser o primeiro guión que fixo, vamos, que nunca fixera tal cousa ela para cómic e tal, e fixo que te cagas, en plan mandaba, eu lle di así como unha pauta, o primeiro que mandou, dille, oi, pois mira, logo isto traducido a viñetas, fixemos así como un pouco un cálculo, pois máis ou menos a realidade, o que me daba ela de texto, cantas páxinas me daba a mí para facer, ¿no? De cómic, la verdad que mallou, en plan, al final eran como 4 ou 5 episodios, ela pasaba como 2, 3 páxinas, a min dábame para facer, non me acordo cantas eran, pero eran cerca de 20 páxinas de libro, ¿no? A verdad que é un traballo que, a pesar de ser así máis de encargo, así un pouco máis árido, o sea, máis duro, ¿no? Menos unha temática así un pouquiño menos como que non te ves tanto, ¿no? Paseino moi ben, é un libro do que gosto moito, pero non tivo moito recorrido comercial, porque, bueno, estos son parte de Montena e parte do grupo de Penguin, tampouco teñen como, non son unha editorial de cómic, entón, bueno, digamos que sacaron así,
a ver que pasaba un pouco e por aí pasou un pouco sin pena ni gloria. Además, esta xente son moi así, teñen todo moi medido, e a cabo dos 2 anos, creo, chegoume unha carta: ou vamos liquidar ou vamos quitar da circulación por quitar stock, se queres quedar algunos libros, nos vamos quedar como unha parte moi pequena por ter en stock, pero a gran parte de stock se quitaron de encima, o sea que, bueno, pues non está moi encontrable a día de hoxe. E logo deixei un fora, que é uno que acordeime agora mentras na charla de María, de un que me encargaran das Illas Baleares para un tema social, de concienciación, de a prostitución e demais, que es que o borrei da memoria, non por nada, porque a ver, o traballo foi ben, o cómic quedou digno, non era, creo que foi despois do Queen, entón tampouco estaba como moi o estilo ni eu moi bregaos, pero bueno, pero o que pasa que é un cómic como que sí que era totalmente alleo, tampouco eu non fixen a cor e non quedei moi contento co resultado final, pero bueno, aí quedou. Non te lembras nin do título, que non o dixeches. Era 4 donas. 4 mulleres, era a historia de 4 mulleres que por circunstancias diferentes pues, acababan exercendo a prostitución e un pouco o contexto social de cada unha e tal. Foi un traballo curioso de facer. E logo agrupei a charla un pouco por áreas, así máis que por cronoloxía, por áreas do que fun facendo, as que veíamos antes. É un pouco tamén así amalgamado un pouco de calquera xeito, pero animación é como era o que máis tempo fixen. O primeiro que fixen en animación foi traballar en Digra, que foi na máis que terminei a carreira e logo o máster. Estiven traballando nesta peli, Holy Night, ou Noite de Paz, non sei como se chamou ao final, coido que ni siquiera vin a peli final, me parece, terminada. Bueno, pues un traballo moi guai, ainda que tuvimos problemas, a empresa tivo problemas económicos, pasámoslas bastante canutas porque non pagaban durante bastante tempo, e bueno, estivemos aí con pelexas, pero bueno. Rubín estaba aquí, non? El Rubín era o dire da peli. Ten moi boa lembra, fala moi ben desta película. Sí, seguro que sí, seguro, bueno, Rubín non poría esta diapositiva. Bueno, aquí o guai foi conocer a moita peña que a día de hoxe pois siguen sendo colegas e incluso a veces pois sigues traballando con eles, non? Logo a seguinte proxecto de animación, anos despois, porque despois de Digra estiven como freelance, foi Psiconautas con Alberto Vázquez, e aquí pois é a outra temporada de asalariado durante un ano ou ano e pouco que durou a produción, ou por lo menos a parte na que estaba eu. Estivemos traballando nesto, non? Non sei que fixen, Bernal. No, isto está... No, aquí me cambio non sei que, pero bueno. Bueno, aquí en Psiconautas estiven facendo diseño de personaxes, traballo de core, traballo de layout tamén. Aquí vemos algunos dos fondos que fixemos. O que máis fixemos en realidade foi pintar fondos. Ao principio, antes disto, fixemos como algunos color keys para ver según que escenas como queríamos colorealas e demais. Sí, o cerdo tamén creo que foi parte de deseño meu. Aquí que foi o meu favorito, que é o ratón Yonki, que sae no vertedeiro, que logo puxolle voz Quique San Francisco, na versión española. Que ata se lle parece todo. Sí, ten un aire. O último así que fixen de animación, así en... Bueno, todo isto, Psiconautas, foi premiado co Goya no ano 2017. Este home ten un Goya, así que... E esta Unicorn Wars ahora está nominada tamén. Ajá. Sí, está nominada ao Goya tamén. Esta foi a última no que traballei, que é a seguinte peli de Alberto, na que entrei tarde porque en realidad eu daquela estaba traballando, ¿no? Cando na empresa, pero cando nos votaron, pues chamaronme para botar unha man aquí facendo props, facendo algo de diseño de personaxes, e logo facendo layout, facendo moito do traballo de preparar os planos de animación, digamos que debuxar os personaxes no plano, en modelo e demais para poder animar despois, ¿no? Aquí vemos o Sarxento Caricias, que é un dos personaxes que
axudei a... Porque xa tiñan os personaxes diseñados, pero alguno había que darlle unha volta todavía e tal, bueno, estivemos aí currando un pouco neles. Aquí o Turnaround, que se me ocurreu a idea de por que non facemos para ver se casa ben o frente ao perfil e demais, pues meterlo nunha pequena animación. Bueno, esta funciona. Creo que esta versión 8 que é a final, que a que quedou. Algún outro personaxe que por aí, porque por exemplo, estes son personaxes que saen este saía solo nunha secuencia da peli. Entón algunos eran como, bueno, hai que diseñalo, estás en diseñar, pero tampouco é como que haxe que pensar moito neste tipo, non? Este é moi gracioso, gustame en particular porque é o amante da nai dun dos protagonistas e tal, é un personaxe así como un pouco que dá un pouco de rabia na peli, pero estes que son moi graciosos, que son os gusanos lisérxicos estes que non sei se biche desa peli a alguén do que estamos aquí, pero os osiños lamben estes gusanos bueno, os lamben e os abren en canal, fan un pouco de ilustración científica así con eles para drogarse, non? E bueno, estos son algunos dos props que fixemos pa peli, as lanzas que usan os ositos pa matar unicornios, as mochilas dos ositos, bueno, props e todos as cousas, os obxetos que usan os personaxes ao longo da peli, ¿no? Aquí había uns 30 obxetos ou unha cosa así que houve que facer, que eran pues, desde as armas, os arcos, as lanzas, as flechas, mochilas, machetes. En esta peli hai bastante casquería tamén. Sí. Pero tamén había que facer cousas como esta, que é unha caixiña de maquillaxe que usan os ositos para estar guapos. Sí. Ou unha tarta de arándanos que levan así, pois que Azulina leva de extraperlo e non a comparte a tarta como droga ou algo. No, os soldados van comendo, van á misión e comen basicamente racións ou gachas, unha comida moi asquerosa. Este leva unha tarta, pero se come así a cara de can. Sí. E logo os layouts da peli, que é facer, digamos que facilitar un pouco o traballo animador en produccións máis grandes. Pois é unha fase que se fai sempre, no? Que o fondo encaixas o fondo, encaixas os personaxes, e faz varias poses como para que o animador chegue e xa teña as poses, o modelo e tal, e xa fai o traballo de animación. Aquí en realidade foi un pouquiño un mix de, non temos diñeiro para hacer todo o layout, vamos coller os planos máis complicados, porque obviamente é máis rápido que eu faga un par de bocetos e logo unha imaxe final, que un animador pase aí unha mañá pelexando que si esta pose é así ou asá, entonces é máis rápido, non? Entón, collamos así planos un pouco complicados, era os que eu fixen, non? Este en concreto era complicado porque os osiños estos van rodando e pelexando así de coña por o fondo este, non? Entón, pois iban saltando un pouco, é un pouco complicado porque son dos personaxes interactuando, entonces fixemos así un pouco 2-3 poses dos muñecos e tal. E logo xa fixemos bastante tamén tema de gore, porque había o campamento dos ositos que foron atacados polos unicornios, que logo encontran, aquí hai ositos mortos por todos lados. Ositos, gore. A Neves estamos dándolle a comida. No, me está flipando. É dicir, eu teño que ver esta película porque esa combinación destas cores, deses personaxes que a priori parecen encantadores, e que logo me digas ti que hai hardcore e que hai casquería e tal, ostra, eso é moi creepy, non? Aquí, ao final, é que eu cando vi a peli, que a pude ver ali en Extremadura de casualidade, era como, en realidade, me conta que todos os ositos que morren na peli debuxei, non sei, case todos, que menos a batalla final, que xa é outro rollo, pero todos os que saen además morren de moitas formas, moi variado. De muerte asesinato? Muerte asesinato, sí.
Una alevosía, non dormía. Ai, madre mía. Ai, Este ai, que está ai, sufrindo aquí, ai, o pobre, que horror. picoulle un bicho no pé e logo se lle pon no pé, así que... Ai, María. E aquí este, por exemplo, é, bueno, este é violencia psicolóxica, aquí é o flashback de Azulín que está rexeitando a nai aquí, porque hai moito psicodrama. Está escupindo no chan, ¿no? Está como, despreciate, madre. Madre mía. E bueno, esta outra que sae ao final, tamén semi-spoiler. Pero bueno, o que é eso, pensar o plano, pensar un pouco en este, pues, o plano xa está pensado, xa ven de story, ven un pouco a idea, a composición, pero bueno, dalle un pouco ya o último toque, ¿no? De, pues, se ten que ir así un pouco contrapicado, e xa vas como dibuixando máis en sitio, ¿no? E o acting dos personaxes. E logo saltamos a, bueno, traballos editoriais que tamén fixen. O primeiro que lembro así facer é para Yorokobu. Estiven facendo unha serie que era de filosofía. En realidad, isto escribía no Marabad, que era editora da xefe da revista, que gosta moito da filosofía e demais, e trataba de condensar en un par de páxinas algunos conceptos ou algunos autores, algunas obras. Neste caso era Tolstoi, que tiña este libro de Contra aquelos que nos gobernan, que era un pouco un alegato así político e tal, que, bueno, era moi divertido porque era, a verdade, o tema, a idea de ter que trasladar eses conceptos, ás veces moi abstractos, a gráfica, e que ademais sexa como un rollo moderno, sino un pouco como o que levaba Yorokobu, era un traballo moi agradecido, la verdad. O que pasou logo, cancelaron a sección logo de seis entregas. Non teño claro moi ben por qué, pero bueno, conspiraciones, sí. Eu na última entrega tiven así como un tira e floja co director artístico, non sei se eso tivo algo que ver, pero non sei, quísome cambiar unhas tipografías do cómic. Tivemos así un pouco tal, ao final foi o que dixen eu, pero eu creo que non lle gustou moito. Por exemplo, esta é unha das que fixemos, que era o tempo circular, que explicaba Borges en algún ensaio, alguna historia que había por aí. Fixemos un cómic redondo, que está aí, pues, os diferentes círculos van un pouco contando cosas distintas, é un pouco, organizar o texto foi un pouco caos, pero bueno, a verdade que foi moi divertido, non? É o tempo redondo, dixen, tempo circular, non? Cosa tamén do eterno retorno de Nietzsche, van aí varios conceptos metidos que foi moi divertido este de facer. Este que foi para a revista Wired, que a verdade que me alegrei moito cando me pediron, que pediron un cómic e tal, e además era dun tema científico un descubrimento que fixeron con uns pequeños nanorobots, non sei que teñan certas aplicacións médicas despois. E a verdade que o pasei moi ben facendo. Deronme un pouco de lata a directora artística porque non lle gustaba, porque o tipo este que está aquí na das últimas viñetas é de verdade, ese tipo é o que descubriu, o que fixo este descubrimento ou esta técnica ou que sexa. Entón non lle gustaba nunca como debuxaba, tiven que facer varias non versións. Se vía, va. O señor non se vía. No, o señor non tiña nada que ver, isto era a directora artística. Directora. Sí, que non lle gustaba. E logo, bueno, ao final quedei moi contento co cómic, este quedou moi guai, e logo destrozaronlo completamente, porque creo que foi só pa versión web da revista, ademais, colleron todas as viñetas, as puseron todas separadas, e logo o texto por encima, unha cousa horrible, pero bueno. Esa noite non dormiches? No, la verdad que, bueno, eu estaba contento co meu, deu-me un pouco de rabia, pero bueno. Esta, por exemplo, foi para unha revista que se chama Increment, que sacaba unha empresa americana. Nos pedí, bueno, ela ilustraba un artículo tamén así, estes eran sobre tema business, ¿no? Como funcionaba esta, creo que esta era
Twilio ou algo así, chamase a empresa, un pouco como funcionaban en equipas un pouco independientes e tal. Bueno, fixemos esta idea de como illas flotantes dun árbore, pero que cada unha é un equipo de certo número de personas e tal. E a verdade é que este encargo foi era fantástico, o sea, a nivel de o cliente chega, te manda xa todo moi clariño, a tarifa, o deadline, o proceso de traballo incluso, son como 4 rondas, bocetos, línea final, boceto de color, final, entón moi guai traballar con eles, a verdade. Gostaron do traballo e logo, además, pedironme a portada para este número tamén. Así como comentario, que son americanos, todo o tema racial, diversidade, inclusión, tal, mirando moitísimo. Pedironme, bueno, eu xa sabía, xa me tiñan dito antes de empezar, entón xa vas tratando de poñer sobre todo, bueno, ahora además do debuxo, pero sobre todo da cor, non? Poñer diferentes tonos de pele, etcétera, pero sí que me fixeron cambiar algunas cosas. Había algún personaxe por aí que puseralle así como bueno, pues labios máis gordos, pero de feito ni siquiera, o sea, unha persoa caucásica que tiña como un rasgo normal, non era como esta visión así como un pouco de racista, ¿no? De pintar sempre os negros con os labios gordos, pero pedirme cambiar algunhas cousas, pouca cosa, pero sí que chamou a atención, ¿no? Un pouco todo ese rollo. E logo pedironme a portada de revista, que era a temática de equipas de traballo, e fixen esta, non? Esta quedou moi chula, a mí gustame moito como quedou. Logo reproducida quedou un pouco mal, porque non sei que pasou aí. Esta, o que me cambiaron, eu ao principio tiña as mans de todos, non? Os que son do equipo, e unha delas era a pata de un can, non? E a mí eso facíame moita gracia, non? Como can tamén aí. Pero esa non lle gustou, non foi. Tiven que cambiarla por outro, non? Esta que foi a portada da Babelia, pedironme esta cousa de 2019 por aí. Moi contento, a verdade, porque é como un rollo moi guai, non? Que te pidan así algo para o país, como, bueno, prestixioso, o Babelia e tal. Era un suplemento especial, un Babelia especial dedicado ao cómic infantil. O sea que a idea era moi guai, non? Moi xugosa. E fixen un cómic tamén, non? É unha ilustración en 2 viñetas, un mini cómic, pois de como en esa etapa na que lees tanto, porque ao parecer a demografía dos que leen moito, os chavales de alrededor de 12 anos, é como devorar cómics e libros, pero loco, non? Entón foi como esa sensación cando tes esa idade, se che gusta ler, a todos os que nos guste ler, es que te metesche nos libros moitísimo, non? Entonces era esta idea de estar lendo pola noite e a rapaza está lendo noutro mundo, está noutro lado, non? Está a cama baleira e la verdade é que quedei moi contento desta, e o que me sorprendeu é que sendo el país a tarifa que pagaban era moi pequena. Eu quedei así como, hostia, que sorpresa. Pensei que pagaba máis esta xente. Que sorpresa. Aquí, bueno, foto que saquei de tal. Esta que fixen para o diario Ara, tamén, que, bueno, tamén facían teña unha sección así de cómics que pedían, pues, de facer unha páxina de cómic, creo que lle chaman gráfica radiante, pareceme. Bueno, completa liberdade, o sea, podes facer o que ti queiras. Fixen outro cómic destes de 2 viñetas. Gústame moito este formato, como parece que en 2 viñetas podes contar, contraponer como dous momentos e de repente contar unha historia. Este chamase Había unha vez en Atenas, aquí está en catalán, pero a gracia é, pues, os atenienses, o sea, o tema da democracia ateniense era un pouco unha historia sobre daquelas, estábamos creo que en período de eleccións, todo o tema de como a política e a democracia, o sea, a veces como arma arrojadiza, porque cando ves estes de Vox clamando por democracia ou que cousas non son democráticas, pues dices, pues aquí calquera pode dicir falar da democracia e demais, non? Entón é como reflexionar sobre como a democracia en principio é unha cousa, a palabra democracia é
sempre algo positivo en teoría, pero como pode usarse tamén para o mal, ¿no? Sí. Porque están botando, ¿no? A maneira de antigua Grecia con as boliñas brancas e negras e tal, e detrás está aí o Satán, ¿no? O Pazuzu. Como gracia decir que o director de arte que me encargou me dixo que creo que é a primeira vez que publicamos un burato do cu no periódico. Está aí como un pouco disimulado. Sí. Pero está aí no medio. Sí, está aí. Está aí. Entón, bueno, pues aí quedou. Corporativo, que é o que eu lle chamo a traballar na empresa, a estar metido contratado, traballando no departamento de creativo de... Aquí cando vas pa Malta. Isto cando fun pa Malta. Que iso xa hai un antes e un despois. Exacto, un punto de inflexión na tua vida. Sí, isto primeiro foi super raro porque es destas casualidades da vida. Chegoume me escribiu unha compañeira mía do cole que non había de cole desde o oitavo de XB. Escribimos por Facebook que ela estaba agora na empresa en Malta, non sei que, que estaban buscando un dibuixante de cómics. E eu dixen, bueno, guai, dime o que sexa, me ponse en contacto, porque primeiro pensé que iba a ser un traballo freelance, e bueno, pues genial. Entonces empezamos a hablar, empezamos a falar con eles, tivemos así un par de reuniones, e de repente a cousa era como para ir contratado a Malta, allí ao departamento de diseño como ilustrador, porque era un casino online, todo o que facían eran uns personaxes que tenían, e facían anuncios animados, e o personaxe o tiñan na página web que formaba parte así de digamos que había unha experiencia de gamificación sobre os xogadores, tiñan na súa conta e eles resolvaban os xogos de casino, pero ademais había como pois está un sistema de progresión con estes personaxes, de gañar puntos e demais. Total, que cando me din de conta estábamos empacando e indo pa Malta e sen máis eu a vivir ali durante unha tempada. A verdade é que o cambio vino porque pillounos en unha etapa en la que viñamos de estar mal económicamente, hacía falta diñeiro, estamos agobiados e, pues mira, é un cambio de aires. E tanto que foi un cambio de aires de carallo. Cantos anos botastes ali? 2 e medio, pero parecen máis. Parecen máis. Sí. No, pero a verdade é que digamos que saímos de Malta un pouco aproveitando ¿no? É como aproveitando a ocasión, como en Star Wars cando ao final teñen que tirar en plano torpedo pola ventá que había aí moi pequeniña, pues cando pudemos saímos dali porque é un sitio moi raro. Malta é un sitio moi raro. O traballo era moi raro tamén. Aprendí moitísimas cousas, a verdade, traballando aquí, porque a xente era fantástica. No momento en que entrei era rollo startup, eran todo unicornios, colorinchis, diñeiro, iba todo super de puta madre, entón, pois era todo moi guai, o equipo de diseño, nos tíos moi enrollados, todo ideas, todo o rato, ¿no? Querendo facer ideas e cosas guais. Logo a cousa xa foi derivando máis ao tema empresa hardcore, ¿no? Xa vamos aquí a recortar gastos, a cortar a tontería e tal, ¿no? Pero ao principio estaba moi guai porque era moi divertido, a xente, a verdade é que os compañeros eran moi guais, facíamos cosas moi chulas. Pero sí, foi un cambio brutal. Chegar a Malta que era, pois, veía esas fotos por internet. A ver, isto tamén é un pouco unha putada porque non fai justicia, pero sí que era un sitio, estaban cheo de grúas de construcción, porque está en pleno boom económico, a illa está petada de peña, o sea, é unha illa como Menorca, ali 400.000 personas. Wow. Todo moito guiri tamén, moito guiri nosotros, éramos os guiris, éramos os traballadores estranxeiros que íbamos ali a traballar e tal. É un sitio moi peculiar, pero tamén é un sitio moi bonito, tienen cosas moi chulas. Se buscades en Google Imaxes vai vos salir a parte guai que bueno. Isto é un pouco que entrei a facer ao principio, que eles tiñan, todo empezou porque eles tiñan un espacio publicitario contratado nun periódico sueco e que se les ocurrió facer un cómic, pues porque en vez de facer simplemente un anuncio non facemos un cómic.
E aí cando me chamaron a mí. Empecé a facer isto, non? E fixemos como 30 entregas do cómic porque tiñan xa palabrado, o sea, contratado e tal. E aparte, pois, que estás ali, pois vais facendo máis cosas. O sea, facía o cómic semanal, pero xa estabas metido no departamento de deseño, de comunicación. Estábamos un pouco como creativos. Estábamos 3 ilustradores, unha delas que era a que iniciou un pouco todo, creou os personaxes ao principio das ilustracións e tal, Petra Eriksson, unha chavala sueca, moi boa, que se buscades no Instagram é brutal e ten miles e miles de seguidores. Creo que o ano pasado o Oidos é a que fixo a imaxe cando abres o Illustrator, era a ilustración súa. Bueno, petou, non? Sobre todo despois de marchar de aquí, porque decidiu, vía que ia a cousa ben e marchouse, non? E logo estaba un chaval maltés, Adrián Gauchi, que fixemos migas inmediatamente, super colega. Bueno, estamos facendo isto e de paso pues, caíanche un montón de outras tarefas que había que facer no departamento de deseño de comunicación que lle chamaban, estaba dividido deseño de comunicación e deseño de produto, que son a xente que facía máis o tema web, o tema das apps, outro tipo de diseñadores, non? E aquí fixen un mogollón de cosas. En 2 anos e medio, 3, fixen ilustracións de todo tipo, facíamos ilustracións para os xogos, pero facíamos tamén campañas, cando había que facer unha campaña, esta é unha das que fixemos, navideñas, pois había unas promocións especiais, isto mandábase, se facían anuncios, algunos, esta da Super Snowball, fixose anuncio de tele, fixose, claro, se mandanse cosas por email aos clientes, bueno, os registrados na páxina, bueno, un montón de historias, non? Incluso cheguei a facer moito traballo de marca porque ao longo destes anos, claro, é unha startup, iba crecendo moito, iba cambiando de pouco a pouco, un pouco as tarefas hacia onde iba a empresa iba un pouco mudando, non? Estivemos tamén incluso facendo un traballo de rediseño da marca completamente. Nosotros éramos como axencia interna, éramos eu e máis Adrián, os 2 ilustradores, máis Sonat, que era unha estratega de marca, e Brin, que era un galés publicista loco, que é un tipo super simpático pero moi tarao, e que facíamos pois eso, o tema das publicidades e demais. E aí fixemos un proxecto de deseño de marca, de rediseño, que finalmente non saiu, non se implementou. Estes eran uns anuncios que fixemos, que non sei se, a ver como lo podemos poner. Hasta aquí. Non sei se vai a escoitar, pero por exemplo aquí pues, estiven facendo storyboard. Está se ver? No. Espera. A ver, que ven Bernal aí. Ven Bernal o rescate. Isto hai que arrastrarlo, non? Uy, mira. Isto é verdade? Sí. Vamos a poner... Bueno, Isa, que marchaste de Malta porque non aguantaba demais. Claro. Elemental. Foi intenso, non? Eu lembro, mentre eles están aí, non? Por encher un pouco así. Eu lembro un día que atopei a José Domingo aquí en Coruña, non sei por qué, se llama autobán, non sei, non? Así, calquera cousa destas de cómic que se facían. Que, José Domingo, nos vamos a Malta, comor, pero que se che perda ti en Malta. No, bueno, unha empresa lá, e eu, hostia, Malta, pavo, que bestia. Bueno, agora sí. E isto era, pues, uno dos anuncios que fixemos ali. Non sei se vos escuchades. Bueno, aquí facía, pues, un pouco todo, ¿no? O traballo de animación non, pero si o storyboard, a idea, o deseño de algúns bueno, basicamente das cousas, que é da máquina e demais, ¿no? Este é o único que atopei, así en internet agora, porque fixemos un par de anuncios máis, pero creo que quitaron todo, non sei por qué. Agora volvemos na presentación, porque creo que outro vídeo se vai, non vou pasar. Guai.
Bueno, pues non, aprendí moito neste curso, a verdade, sobre cuestións de como se traballa nas empresas, como se traballa, bueno, metodoloxía de traballo dos compañeros tamén, a verdade que é enriquecedor, aunque o que fixen aquí, en realidade, tiene que adaptarme moi completamente ao estilo deles. Por exemplo, son curros que non poñen no portafolio, pero si a experiencia, e que en realidad tampouco o diferencio tanto de facer as miñas cousas, non? Ao final é un pouco a mesma mentalidade de case parece que o traballo de verdade está na parte da idea e de crear, e logo, bueno, é un pouco máis xa o que veña, non? Logo, traballos institucionais, que eu chamolle pues, estas cosas que veñen pues, para temas culturais ou que non son empresa privada, e demais que teño feito uns cantos, por exemplo, foi era para o centenario, non sei que centenario, da volta ao mundo de Magallanes. Fixeron un libro onde había bastantes ilustradores, a mí en concreto pediron esta parte que era como facer uns retratos dos cantos dos protagonistas da volta ao mundo de Magallanes, que era o propio Magallanes, o rei, non vou decir cal porque non me acordo, e vou meter a pata. E logo, bueno, unos cantos, non? Aquí está o cartógrafo, Pigafetta, el Cano, que é este que está aquí abaixo, que parece Luis Tosar. Sí. Y luego estos... Lo dices por la ceja, ¿no? Sí, pero a mí me parece... Sí. Estos dos últimos que eran uns líderes dos povos indonesios que onde chegaron Magallanes e demais, que un era uno que loitou contra eles, que que aparece aquí como máis heroico, coa espada e tal, non sei que, e outro uno que se conchabou cos españois, traizou as outras tribus e tal, que ponemos aquí así, está todo máis gris, non se vai apreciar, non, pola pantalla, pero bueno, ten outro rollo, non? Estos, a verdade, que foron moi divertidos de facer. É un traballo que, como decía antes, estes temas de institucional, por lo xeral, teñen as tarefas están bastante ben, e ademais, neste caso, supoño que tamén tendrá mérito o chico que o levaba, que era Abel Hipólito, que calquera cousa que se facía maiores, que se facía unha reproducción outra vez, ou collían algún debuxo para facer outra cousa, porque hubo algunhas cantas actividades alrededor desto durante ese ano, pois volvíanse a pagar, aunque foran en 50 euros, te os pagaban, non? Eso está moi... Pois agradecese porque moitas veces faz as cousas e parece que isto foi para un proxecto de Camino a Santiago que se fixo, non sei, creo que ao final saiu este ano, andigo a exposición por aí. E nos pidieron a varios, pues, algúns pedilles pósters e outros nos pediron un cómic de 4 ou 6 páxinas. Bueno, así esta cousiña baseada nun texto do que montaba a Expo, que é José Tono, que fixo lime, para facer un cómic de 4 ou 6 páxinas, lime un libro inteiro que escribiu o tipo, que é moi interesante porque é bastante flipado e é bastante como místico, un rollo así, el cómic é unha flipada de conexión mística do Camiño de Santiago, as estrelas, non sei que, é moi guai. Pasei moi ben facendo, pero era como moito traballo de, hostia, a ver como encaixou todo isto e tal. Isto que foi para o Festival de Sitges, claro, é un encargo moi guai, porque como era o ano que fixan a homenaxe a Mad Max, entón era facer algo do mundo Mad Max, e ademais para o Festival de Sitges, que mola mogollón, o que pasa que non pagaban, pero pagaban con, como era, con visibilidade. Eso, a ti que te hace falta. Con visibilidade e gamusinos. Sí. Bueno, el caso es que, bueno, a verdad que aceite participar porque molaba o encargo e además, pues, como estábamos en Barcelona, Sitges queda cerca, nos daban para ir ali, entonces, bueno, pues, aproveitamos, ¿no? Aproveitas para facer unha peza así chula de portafolio, que no meu caso quixen así misturar o rollo de Miyazaki, ¿no? Este rollo de las pelis de Miyazaki, dos artefactos locos cheos de personaxes con mundo Mad Max, exacto, un pouco todo ese rollo, e saiu esta bizarrada que logo pensei en animar e logo dixen, non, mellor que non, porque quero seguir vivindo. Dixen, molaría animarlo, pero ten
moita calceta. Ten un hijo. Sí. Atender. Exacto. Isto non vai ver moi poquinho porque, claro, é moi clariño. Este foi outro encargo do mesmo tipo do tema de Camino de Santiago, que este foi tamén este ano, para unha expo que fixen en Madrid de filosofía e a cidade, non? Un pouco pensan como novas formas de pensar a cidade, non sei que, este en concreto era un concepto de o sea, pillaron a tres, un filósofo, outro que era un músico e tal, e eran a ilustrar conceptos deles. Este do filósofo en concreto era Telépolis, que é un concepto da cidade virtual, a cidade virtual, pero claro, este tipo escribiu hai moito, agora é como moi obvio, pero cando escribiu o tipo ten unhas cantas charlas por aí, a ver se non me lembro agora do nombre, pero é moi interesante todo o que di. Foi un traballo tamén así moi divertido de facer ese mundo virtual onde estamos todos agora xa metidos e onde habitamos, ¿no? De alguna maneira. El explica os tres ámbitos, creo que son tres, pues, o físico normal, e logo está o social, ¿no? Está o natural, o social, e logo o virtual, ¿no? Que sería esta nova cidade que habitamos. Encargos para particulares, que sorprendentemente, pues ás veces, tampouco fixen moitos, pero estes libros para xente que este era un colega de Malta, que se autoeditou un libro, un novelista e tal, pedimos a portada do libro, e fixen a portada, o deseño da contra e tal. Este para un colega do meu primo, isto tamén este sí que foi moi random, pero non tan random porque o chaval buscaba alguén que facerlle o deseño e o meu primo pois pasoume o contacto, pasoulle a ele, moi guai por unha parte, pero o tipo é moi obsesivo con este tema e, costou bastante, un traballo así un pouco de levar adiante un pouco costoso, pero moi guai por outra parte. O libro é moi interesante porque narra as súas peripecias polo mundo adiante, porque este tipo dedícase a viaxar polo mundo e ademais é un tipo con un problema mental, de verdade, diagnosticado, grave, además, agora o pobre leva un par de anos bastante jodido, pero dedicouse a plasmar esa especie de persoaxe, de como ele ve a realidade entre real e non. El pensa, ou fai este persoaxe de clown que é o rei de Aragón, que vai conquistando países polo mundo, está novelado, e a verdade é que logo está bastante guai leerlo, pero é un rollo moi tarao. E estos traballos así como para particulares, sorprendentemente, pois moitas veces, a pesar de seres unha persoa particular que te está pagando a ti, pois están pagados prácticamente en moitos casos igual que os traballos que te encargan a editorial e demais, con cal, pois temas de publi, en realidade estuve mirando para meter aquí e só encontrei este, que é uno que fixen para CaixaBank, que é moi divertido, foi un traballo moi chulo, o que pasou é que en realidade contactarme máis veces de publi, pero a mei grande parte das veces non chegan. Caes o proxecto polo medio, ou te chaman porque teñen 3 días para facer un rollo, logo estanse de contar, en realidad non nos dá tempo. É un pouco rollo. Pero este en concreto foi moi guai, non? Foi así facer un cartel da nova app de CaixaBank, que querían un entorno así como fantástico, non sei que, presentei varios bocetos, al final quedamos con este, con moito detallín, moito personaxe por aí. Que bonito. Pero este foi moi guai. Logo pedironme, de feito, quitamos algunos elementos aquí. Había como unha especie de autobús flotante tipo oruga, transparente, que se ven os personaxes dentro e demais. Ao final quixeron quitar cousas e descargarlo un pouco, pero quedou moi chulo, moi divertido. Logo, traballos de marca, como decía antes, para mí marca é aplicar a ilustración, digamos que de un xeito determinado a unha marca, asociarla a un produto ou unha empresa ou si, non sei como decirlo, unha marca, e utilizar a ilustración de forma que vaya construindo esa marca, ese discurso gráfico, ¿no? Asociarse a imaxe a esa... Exacto, sí. Aquí llevo moitos anos facendo para Metropolis Comics a gráfica de casi todo o que fan, ¿no? Entón, fixen a primeira bolsa, fixen esta que era nova,
O sea, estiveron 15 anos ca mesma bolsa, que fixen na máis que acabei na universidade, non ten nada que ver. Logo este é un papel de regalo que non chegamos a facer, que é moi guai. É un pouco buscar varios conceptos e logo repetir, utilizarlo sempre, non? Sempre está o tema do cómic, está o tema dos robots, e a cidade robótica, a cidade de Metrópolis, non? Baseada un pouquinho no rollo de Frisland, pero, bueno, moi pasado por moitas turbics, non? Os robots e tal, os cómics, e as cores así un pouco corporativas, como o laranxa e o amarelo este e tal. Ese é Giti, non sei Giti, pero pode parecerse un pouco. Esta foi pois, para os mostradores, fixeron así oponos móviles que teñen, e fixemos varias así destas, porque teñen varias tendas, en cada uno abría a porta un robot distinto. Este era un robot gitian, estaba o Astro Boy mezclado con Calvin, había outro e outro eran P2 e C3PO, ¿no? Estaban aí vivindo en parexa. E logo outra das marcas que fago é a de Firmado por. Sí. Por alusiones. E, bueno, pues esta... Que esta tarde Isa vai estar aquí dando un obradoiro, por favor, apúntese todos. Estas ides ver esta tarde varias destas ilustracións tamén na presentación de Isa, e que tamén aquí xogamos con outros elementos, pero son as cores de Firmado por, que son amarelo e gris, bueno, facendo uso dos elementos, dos obxectos. Na primeira tempada de ilustración facíamos uso dos obxectos como do ámbito da propiedade intelectual e demais, como os libros, a metáfora da bombilla, etcétera, etcétera. E agora nos que facemos últimamente hai máis humanos, somos máis humanos e demais, non? Isto pues, aplicámoslo tamén no tema do deseño da web, pues, para darlle unidade, ¿no? A través da ilustración. O que se buscaba era tamén quitarlle un pouco de ferro ao tema legal, abogado, que sempre parece que crea como moita distancia, entón aproximalo un pouco a facelo máis cercano, relacionalo moito co mundo da creatividade e de paso pues, ter tamén así un estilo visual consistente, ¿no? E logo xa últimamente outros campos no que estiven facendo cousas foi na música, que fixen o disco de Ángel Stanich, o ano pasado, que foi un traballo tamén moi interesante, moi intenso, no que fixen as ilustracións, pero fixen o todo, basicamente o deseño, o libreto, todo o interior, o vinilo, o CD, un montón de cousas. Por exemplo, aquí vedes o libreto vai con 5 ou 6 ilustraciones, pero ademais o texto vai maquetado, quería o músico Ángel Stanich quería o manuscrito, co cal hubo que maquetalo e logo escribilo por encima e demais, hubo bastante curro aí. Logo fixen un vídeo musical para uno dos temas do disco, para Motel Consuelo. Iba o poñer aquí, pero a verdade é que como non se escoita, pues vai ser 3 minutos de ver así como... O sea, se na música, pues non queda tan guai, ¿no? Así que os animo a que busquedes aí en YouTube. Bueno, isto foi tamén un pouco como a cousa de... Dixeronme a posibilidade de facer o vídeo e de tomar un pouco oportunidade. Non estaba, digamos que foi feito rápido, en cousa de 2 semanas hubo que facer o vídeo entero. Fixeno eu, máis un chico de Sony que traballa en vídeo e tal, e que ocupouse da animación e da edición. Entón foi moi rápido, pero foi como un pouco a oportunidade de coller meter no cinto a dirección dun vídeo musical, ¿no? De cara ao futuro. O sea, que está un pouco na decisión un pouco estratégica pola miña parte, decir, bueno, pues, xa podo decir que fixen un vídeo animado, dirixido por min, porque a idea, a story, todo foi miña. Entón, bueno, pues, aproveitei esta, ¿no? Aquí esta foi unha cousa para Rock Deluxe, para facer un fan art, chamanlle a sección, que coller un disco e facer unha portada ilustrada alternativa, ¿no? E pillan a Albert Pla, o disco de La Diferencia, que gustame un montón. Este casi que iría en editorial, pero bueno, metime aquí por el tema de música. O que é curioso é que a raíz de facer o de Ángel Stanich e poner yo un pouco en redes, saíronme como varias propostas para facer máis cousas de música,
que non saiu ninguna, pero sí que foi como en plan un par de músicos españoles que estaban, sobre todo eran chavales, un par de uno era un chaval muy jovencito y el otro era, bueno, era como no era tan joven, pero sí, era gente que está empezando y tal, para hacer pues algo, no sé, uno quería como un vídeo loop para YouTube, pero non lle daba pasta, porque claro, ao final se teña que pagar él. E outro era cun selo discográfico que tiña, pero tamén pequeno, e, bueno, pues, parece ser nese momento pues, non chegaba, non interesaba, ¿no? E logo un grupo coreano que me escribiu para facer un póster e un vídeo, pero que yo aí non podía ir porque estaba con o curro, non podía pillarlo. Pero é curioso, ¿no? Como as cosas van vendo así un pouco... Un momentito, un aviso nada máis. Eu, que siga falando José Domingo, eu en nada, cando me chego taxi teño que marchar. Isto era ata 2:30 e ao final liámonos e eu teño que ir traballar pola tarde tamén. Entón, de verdade, deixo a José Domingo, bueno, ainda me queda un pouquinho aquí, nada máis. Que alguén lle pregunte, por favor, ao final, a relación do seu fillo co debuxo tamén. Vale, por favor, se alguén ven aquí a facer de Cicerone, que lle pregunte. Solamente aproveitar para decirvos que moitas gracias a todos por contar comigo este ano outra vez para estar aquí. Sinto moitísimo non quedar no final de todo, pero que ás 3:10 sai no tren. Así que gracias e seguimos con José Domingo. No, por favor, solamente era por se vedes que me levanto e que me vou, que quero despedirme. Continúa. Bueno. Pois nada, últimamente estive traballando tamén en xogos, o sea, dentro da empresa de Malta cambiei de equipa e paseime a traballar en xogos. Estive traballando en xogos de casino, que era o que facíamos ali. E, bueno, aquí vemos un exemplo, creo que fixen terminados como a 3-4 xogos, nos que había, aquí facíamos todo, no? Deseño de personaxes, o concepto do xogo, o arte, os fondos, os símbolos, no? Que isto é moi importante nos xogos de casino, que as diferentes cousas que teñes que conseguir que sexan, que encaixen, ou que xanche as tres mismos símbolos, e cando ganas dineiro, pues eso hai que darlle moitas voltas a eso. E, bueno, hai tamén moitos conceptos, facías, no? Para novos xogos, este era moi guai, aunque non saiu, pero era como de tatuaxes, no? Era o tabuleiro do xogo era a espalda dun mariñeiro, e os símbolos do xogo eran as tatuaxes. Moi divertido, era un creativo, era un equipo bastante divertido tamén. E logo estive traballando neste verano, empecé con unha xente que me contactou tamén para facer xogos de casino. Empecé con eles e a cousa torceuse aí cousa de un mes, porque de repente a empresa cambiou de dirección e non querían facer o que estaban facendo, pero bueno, deixaron uns proxectos colgados, non? Estábamos traballando aquí, todavía estaba en fase de preparar conceptos para eles. Aquí hai uno que era sobre monstruos xaponeses e ogros e tal, e outro que era sobre abuelas ninja, que estaba guai, a mí este gustaba moito, pero bueno, torceuse a cosa, pois non, que se lle vai facer? Sempre... Grazas. E a cousa é que sempre, como freelance, ao final, tes que ter algunhas na manga, o meu as últimamente foi este curro, que é para outro xogo, que claro, o tema do casino ten as implicacións así morais que non son moi guais, non? É como, bueno, sempre estás aí como a cousa, estou facendo isto, fago polo diñeiro, porque traballo, pero, bueno, non é que che mole moito, pero este curro é moi guai porque é un videoxogo educacional que está funcionando moi ben en Estados Unidos e que, gracias a Jorge, o noso compañeiro, que el foi o creador destes personaxes e que xa leva tempo traballando con eles, preguntoume se estaba interesado porque necesitaban alguén máis para o equipo de arte, non? E, claro, naquel momento estaba como teño o curro dos casinos, estaba con unha cousa de public freelance, e isto pedíanme facer unha proba e tal, e, bueno, vou facela por ver que pasa, e justamente, pois mira, fíjate, logo caeuse a outra cousa e quedas con isto, que é moi guai, un proxecto super chulo, e ademais é un ambiente de curro super amable, o sea que super contento con isto. E tamén ando ahora metido en animación freelance para Publi, con unos tíos de
de Estados Unidos, que non vos podo mostrar nada, porque claro, isto estamos en él todavía, pero estamos facendo un anuncio de bebidas, un anuncio para unas bebidas, e hai unhas bebidas buenas e unhas bebidas malas. As bebidas malas son as bebidas gaseosas, no? A Coca-Cola, todo este rollo tal, é a bebida nosa que é orgánica, é moi guai. É un anuncio animado moi chulo, la verdad. Fixen algo de deseño de personaxes, dame mágoa non poder mostraros porque, por exemplo, a botella de Coca-Cola estaba aí toda inflada, sudorosa, non? E toda jodida e tal. E estou facendo tamén os fondos, sobre todo aí estou facendo moito traballo de fondos. Primeiro de deseño de fondos era de cor, non? Estamos coloreando os fondos e tal. E estou ahora mismo, pues eso, en este curro metido. E nada, eso máis ou menos o que tiña para decir. Pusen tamén as conclusións despois, ¿no? De decir, bueno, en que todas estas cosas tan diferentes, ao final en que como se casan ou como funcionan xuntas, pensei, bueno, pues ilustrador no concepto clásico de ilustración parece que non, pero sí que me considero ilustrador en realidade, pero non fixen casi nada do que se considera ilustración tradicionalmente. Non sei, eu me considero debuxante, pero bueno, é como volvendo un pouco a este concepto de pensar debuxando, ¿no? Al final é esa mentalidade ou ese pensamento o que aplicas a cada cousa que che veña, ¿no? Xa vas tirando, porque al final as bases son as mesmas, ¿no? Pues, certas pezas, ¿no? Pensar no ritmo, na composición, no que pide o proxecto e logo xa vas desenrolando, ¿no? O tema da casualidade e a causalidade desto de que ven todo a min, e por lo que comentaban antes os compañeiros que fixeron as charlas, pues, as cousas veñen un pouco rodadas e por casualidade moitas veces empezas nun curro e acabas facendo máis cousas e, bueno, vaite levando un pouco a vida, ¿no? por onde vai caendo. O tema da ferramenta, ¿no? De esta idea de pensar, al final é o lápiz é pensar en realidade o cerebro, ¿no? O cerebro que ti usas, que é esta especie de cerebro externo que ten forma de lápiz que usas para aplicar, ¿no? O teu pensamento aos traballos, co cal moitas veces estamos preocupados das ferramentas, de que si o Photoshop, que si o Clip Studio, que si non sei que si o Blender tal. E, bueno, pues esas ferramentas logo as aprendes, pero o que aplicas sempre é o mesmo que aplicas cando debuxas cun lápiz nun papel, simplemente adaptaste un pouco aos temas técnicos, non? En relación con esta, pues, esto, non? Que lle den a zona de confort, que, bueno, pues, cando veñen as cousas, vas tener que aprender cousas novas, softwares novos ou cousas como facelas, pero se sempre, a min, polo menos, polo de agora, se volves as bases sempre a ver que teño que facer para isto, en que consiste este traballo, cales son os puntos importantes, e ya se empezas a, bueno, pues se teño que aprender un software, vou non aprender, non pasa nada, ou nunca fixen isto, pero aplicaste un pouco, ao principio mellor son un pouco, levache un pouco máis de tempo, ¿no? A habituarte, ou un par de horas máis que lle tes que botar para entendelo todo, pero ao final, pues bueno, vas facendo, ¿no? Non hai nada que sexa como imposible, o sea que un pouco é a cousa. Eso era todo. Así que agora, se queres preguntar a alguén algo, pues... Podeis facerse unha preguntiña, para así brevemente, que dentro nada temos... Eu tengo unha pregunta, cando se come? Bueno, eso iba, nada, que temos así, as tres temos a comida no restaurante, así que, bueno, non sei tampouco as distancias, pero bueno, está aquí preto, ¿vale? ¿Querías ti preguntar? Sí, lo que decía Nieve, ¿cuál es la relación entre tu hijo y el dibujo? Bueno, agora é que teño un cativo de 2 anos, Telmo, se vai ides ao meu Instagram, eu estive facendo uns cómics con el e conmigo como protagonista, que se chama Papá hace lo que pode. É como un diario así de paternidade, aunque está agora abandonado desde o verán, porque fixen a pausa do verán e logo non pude retomar.
pero bueno, é como moi divertido, e logo xa estou entrenándolo para traballar, xa en plan de xa aquí está xa el ben, colla non quere, pero poño aí na Cintiq, a ver, chaval, aquí traballa, veña, estes flats para dentro de unha hora. No, a verdade que le gusta, claro, que o sea, lle un montón de curiosidade, me ve ali pintando con cores, entonces sempre que veño ao estudio se sube encima, quero pintar, e ponche a pintar, e bueno, é moi divertido, non? Nada, iso. Algo máis? Xa ten alguna obra publicada, temo. Eu teño un cadro que fixo na habitación da madre. O meu fixo unha exposición hai pouco. Sí. Sí, aí me apuntei. Quería saber si entre proxecto e proxecto fixetes o típico traballo de campo de buscar contactos ou escribirlle ou enviar portfolios ao director de arte, ese tipo de cousas, ou se foi máis, como diste, que un proxecto che veu, ou se che trouxe outro? Sí, é máis ben eso, a verdade, porque últimamente, realmente, a principios deste ano, sí que tuve un momento que, de repente, varios proxectos que había aí no horizonte caéronse, entón sí que me tuve que poner, o sea, había moito tempo que non tiña que ponerme a buscar traballo. Sí que me din de conta, en realidad isto fixen moi pouco, esta cousa de mandar portafolio, de contactar e tal, fixendo moi pouco, porque xa che van vindo as cousas así un pouco tal, en realidad esta vez, ao final decidí ponerme con un proxecto meu, con un dossier, e logo chegou un traballo tamén por outro colega, porque polo Instagram e tal, bueno, un chico que tamén debuxa cómics, bueno, nos seguimos unha a outra, e me dixo, oi, están buscando xente para este curro, bueno, recomendeite, por si te chaman e tal, e aí cando empecé a traballar con esta xente de animación, ¿no? Antes fixemos outro proxecto, estos últimos que mostraba das bebidas, fixemos outro proxecto de NFTs, esta cousa así tan diabólica de agora, con máis xente, había un montón de debuxantes nese proxecto, sí, casualidade, en realidad, a verdade que cando estive mirando así de facer ronda de contactos e tal, bueno, pues daste de conta do tema este de ponerte outra vez a mirar no LinkedIn e a ver e buscando traballos, pero bueno, parece que é un pouco máis como máis sinxelo que era antes, ¿no? A verdade é que se vense bastantes ofertas últimamente de traballo. Bueno, pois nada, non son Neves. No, porque parece que é como estamos falando, mellor non se do conta, pero bueno. Nada, pois, José, agrega moito de terte aquí con nós, despois de tanto tempo, non te podeuso coqueína, non te jubilaches, non? Pero bueno, nada, pois moitas gracias por estar aquí, moitas gracias a vos, e xa vamos despois pola tarde, vamos facer o taller aquí con Isa, ás 5 aproximadamente, e agora xa nos vamos os que estamos ya juntos a comer, e xa nos vemos pola tarde, vale? Moitas gracias.